Hey, Adela, ¿qué traes ahí? ¿Qué te es mamá? O mapa de Marizar. ¡O mapa de Marizar! Esta é unha historia moi, moi interesante. Nos anos 50, grazas aos avances tecnolóxicos da época como sonar, que se puso a punto durante a Segunda Guerra Mundial, e gracias á perspicacia e perseveranza da xeóloga estadounidense Marizar, a comunidade científica obtivo o primeiro mapa do fondo oceánico que é este que teño aquí. Ajá. Isto foi posible grazas á habilidade que tiña ela como cartógrafa. Foi quen de descubrirlle o mundo o relevo do océano tal e como se lle sacase o tapón e se baleirase toda a auga. Descubriu a existencia dun enorme relevo submarino no medio do océano formado por rochas volcánicas que conocemos na actualidade como dorsal. Ah, as dorsais. A dorsal é unha fenda enorme que o percorre, que é o río. Ajá. No seu mapa quedaron tamén claramente debuxadas as illas e os outeiros volcánicos que se poden atopar nas enormes chairas abisais.